estaba deseñado non para estar neses postos tan altos, que se encarama a primeira posición cando só quedan 6 xornadas para o final. E unha vitoria con moito mérito no campo de San Pedro, un Vilalonga que os 25 minutos gañaba por 2-0. Ese 1-0 marcado por Fran Matos, nun gran lanzamento de falta directa. E despois chegou este gol, imos a dar a Tachi, que é o xogador do Vilalonga que remata. Unha xogada de carambola, eh? Realmente do porteiro do Alondras en propia meta. O balón dá no pau, dá nas costas de Nando e acaba entrando na meta do Alondras. E o partido cambia na segunda metade, principalmente porque apenas se cumprirá un minuto e o Alondras consegue marcar o 2-1. Ese remate de Santi, rexeita Roberto Pazos e marca Jacobo. Cando un equipo quere volver a entrar nun partido, é o mellor que pode facer, marcar nada máis volver dos vestiarios. E fíxate nesta xogada, Pablo mete a perna, derruba a Santi Domínguez, o árbitro que asubía penalti, e aí no punto de penalti non se pon nervioso no. Santi Domínguez, que facía o empate a 2. Minuto 28 da segunda metade, lanzamento de falta, e mete a cabeza Andrés para facer o 2-3. Estaba a xogar xa cun home menos en inferioridade o Vilalonga. Un equipo que sempre xoga moi ben o fútbol, o equipo de Gabi Leis. O 2-4, ese gol afortunado de Outeiral. Non foi o día, cando menos non tivo fortuna o guardameta do equipo local. Aí tentou rexeitar, tentou apañar a pelota, pero acabou entrando Paseniño. E ao final, outro golazo de falta do Alondras, ese tanto de Anxo, que de pouco lle valeu o equipo do Vilalonga, que acabou perdendo por 3-4. Cantou nos ás 40 o míster no vestiario, seguimos a tope a segunda, sabíamos que había ganado o Villalbés, que tiñamos que ganar, que queremos ser primeiros, e ao final seguiu todo ben, porque eu creo que este é o ano que nos vamos a meter e a loitar polo ascenso. Clasificación, nos 4 primeiros postos, Alondras e Ourense 64 puntos, Pontevedra 60 e Cerceda 59, nos 4 últimos, as Pontes 31, Betanzos 29, Cultural Areas 28 e Xuventude de Sanxenxo 23.